O Boletín Oficial do Estado publicou hoxe a orde ministerial que regula o uso da máscara. A partir deste mesmo xoves será obrigatorio levala ao aire libre en calquera espazo pechado sempre cando non se poida garantir unha distancia mínima entre as persoas de alo menos 2 metros. Segundo esa norma, quedan obrigados a levar máscara nesas circunstancias todas as persoas de a partir de 6 anos. Pero o caso dos nenos de entre 3 e 5 anos, o seu uso é recomendable. A orde ministerial contempla outras excepcións sobre o uso da máscara. Non estarán obrigadas a levala aquelas persoas que presenten algún tipo de dificultade respiratoria que poida verse agravada polo uso deste elemento de protección. Tampouco terán que levalas aquelas persoas para as que resulte contraindicado por motivos de saúde debidamente xustificados ou que pola súa situación de discapacidade ou dependencia presenten alteracións de conduta que fagan inviable a súa utilización. Tampouco terán que levalas aquelas persoas para as que resulte incompatible co desenvolvemento da súa actividade.